Que tal, señoras e señores? Chegou o momento do A Voltas co Prato, chegou o momento da cociña en directo. Xa podedes parar de aplaudir, Este público, como se nota que inauguramos o Nadal tamén no A Voltas co Prato. Fixadevos un aplauso aí para o público. Que ben customizado o público hoxe. O único que non ben customizado de Nadal son eu. Vou ter que pedir algo para a semana que ven, para comezar o luns, o martes, o mércores, o xoves, o venres, todo o Nadal vestido como corresponde. Sempre dicimos que as receitas é cousa vosa, da xente que está na casa, pero os cociñeiros son maravillosos e creo que hoxe van facer un doce así de Nadal. Os cociñeiros, xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Vamos, vamos, vamos. Atención. Eles sí que traen algún detalle de Nadal, Mira, mira, ti traes aí que é? É un bastonciño de caramelo. Un bastón de caramelo. E ti que traes? Un Santa Claus, un Papá Noel. Vale. O sea que... O único que non trae nada son eu. Isto non pode ser. Isto non pode... Que? Pulpo. Dime a directora, tomamos nota. Señoras e señores, imos ver que é o que cociñamos hoxe, imos ver que trae Xosé Antonio, de Pontedeume. Chámome Xosé Antonio, son de Pontedeume. Vamos preparar unha receta que se chaman pedras do Nadal. Para a elaboración vamos a machacar os produtos secos. A continuación vamos a poñer ao baño María os 3 chocolates. Lles vamos a añadir os froitos que máis nos gusten. Despois remexemos e a continuación vamos a facer como unhas boliñas e vámolas a poñer sobre un papel de cociña e logo as podemos meter ao frigorífico ou deixar a refriar a temperatura ambiente e estarán listas para papar. Como nos vamos a poñer? Non hai cousa máis gallega que o chocolate. Que? É verdad. Que? O chocolate é galego 100%. Co permiso dos aztecas. Co permiso dos aztecas. O chocolate do Día de Reis, o chocolate de Ano Novo. Non hai nada máis chocolateiro que o chocolate. Chocolate con churros. Non é así? É verdade, chocolate con churros. Na miña casa faise chocolate o día da festa, o 15 de agosto, porque somos así. O 16, chocolate. Pero quente. Bueno, eu prefiro en Ano Novo, non? En Ano Novo tamén. Bueno, a ver. O bocadillo de chocolate. Bocadillo de chocolate. Veña, vámonos poñer. O noso convidado propón pedras de Santiago. Vos, o sea, pedras de Santiago. Pedras de Nadal, perdón. Vos que propoñedes co chocolate? Fantasía de chocolate. Vai levar chocolate, vai levar froitos secos, pero moitas outras cousas tamén. Pero entón non vas facer pedras ti de Nadal? Vou a facer unha cousa máis grande que unha pedra. Unha carreteira inteira. Unha estrada de chocolate? Sí, unha estrada de chocolate. Sí, estrada de chocolate. Vai ser a estrada a Laponia de chocolate. Dios, que ilusión me fai, como mola. E ti, Xulio? Pois vamos facer unhas pedras. Que simple, non? Que simple. Ao lado da carretera, xa ves. Xulio simple hoxe, o normal, Voy a dar un toquiño así diferente para que quede un pouco máis crujiente, pero máis ou menos a receta de José. Pois veña, a cociñar, marchamos con Xulio. Veña, vamos para lá. Xulio de Xilleda vai facer unhas pedras de Nadal con moito chocolate, pero van levar máis cousas. Como as que comedes en Arxúa. Arxúa é máis fastidiado de decir, A ver, o primeiro. Teño 3 chocolates, un chocolate con leite, que vou non meter o baño María tamén. A min é o que máis me gusta, Chocolate con leite? Sí. Entón, O negro gusta os expertos din que entón non che gusta o chocolate. Non, o negro tamén me gusta, pero eu son larpeiro do que leva leite. Despois o branco xa tuvo unha época aí cando era neno que sí, pero ahora... O branco é máis, o mar dulzón, claro. Sí, demasiado azúcar igual. O blanco en realidad é un preparado. É un preparado. Home, o chocolate branco nunca foi. Non? Mira. Perdón. Non me faz caso. Non, xa sei o que me queres ti, sí. Que digo que o chocolate branco nunca foi. Non, o chocolate branco nunca foi, Claro. iso é. De feito, as habas de chocolate que tostalas para poderlo traballar, entón nunca van quedar blancas. Por eso. Bueno, mira, eu teño 3 chocolates, o blanco, o con leite e o negro, vale? Vale, porque que levan tradicionalmente as pedras de chocolate? Pois frutos secos, ben améndoa, ben noz, o que se queira. Eu teño aquí unhas un poquinho tostadas, mira, teño améndoas. O sea, xa tostaches ti isto. Si, xa tostei, porque claro, non teño máis lumes. Vale. Non te chegan os lumes. Entón, e aquí o que vou facer é un caramelo para que nos quede un poquinho máis crujiente. E vou mesturar cos frutos secos. Bastante habitual en ti de facer un caramelo, Pois todo habitual en min. Sí. É que estou aprendendo moito de ti últimamente no programa. Por non che luce. Non, porque non me enseñas nada. Mira. Bueno, o caramelo deixe que leva. Claro, auguiña, un poquinho de auga e o azúcar, vale? azúcar, moito azúcar. Sí, e poñémolo.
e poñémolo no lume a tope. Vale, canto Hasta que- azúcar máis ou menos lle botas? Bueno, pois isto serán uns 100 gramos de azúcar. Pero bueno, dependendo da cantidad que vayamos a facer, claro, isto vai ser un pouco aleatorio. Vou facer o que me dé tempo. Vale, Porque non son un tranquilo. gran experto en isto. Lo voy a dar todo. Agora vai do humilde. No, Agora de vai verdad, do que humilde. non- Vou con Merche, non é agora o vai do meu, humilde. Mima! Festa de chocolate aquí do lado de Merche, Fixádevos, os da casa. Fixádevos que aquí hai unha festa de chocolate, Mira, mira. Pa Champions, chocolate... Mira. Mira. Ahora van a ver na casa, Atención. Pomba, mirade pa aí. O que Ti sí imos- que afogas en chocolate, a xente. O que imos facer é derreter estas tabletas de chocolate no forno Como no forno? a unha temperatura de 60 grados. Van a estar 10 minutiños. Non pasarse por si non queimalo, non? Claro, hai que ter moito cuidado co chocolate. 10 minutiños a 60 grados, non máis, e vaise derretir o chocolate. Despois, meteremoslle todas esas cousas por riba. Oh, pero si tes galletas con Galletas. con bebidas de chocolate. Caramelos de cores, Ole, temos frambuesas, pistachos, temos Dios. unhas gominolas, Oh. abelás e uns E bombóns Kinder. tamén. Isto vai ser unha maravilla. Ese cachín de mantequilla foi que manteiga está aí porque o usei para que o papel se quede fixo abaixo, vale? Como se vai derretir o chocolate non queremos que se meta por baixo do papel. Vale. Entón está, ves que non se move gracias a esa manteiga. Perfecto, encántame, pareceme maravilloso. Por certo, a xente que está na casa xa sabe que pode chamar ou a voltas co prato. Oxe, chamade, comentade que doce vos gusta máis. O que queirades podedes nos contar, no voltas co prato. Vai aparecer aí o teléfono, así que marcades ese 664-483-419 e falades con nós. Eu creo que chegou o momento de chamar ao convidado. Veña. Porque si é arpeiro vai nos estar pasando fatal aí atrás. Claro. Que pase, por favor, Xosé Antonio de Pontedeume. Un aplauso para él. ¿Qué tal, Xosé Antonio? Muy ¿Cómo buenas estás? tardes. Pasa por aquí, por favor. Pasa por aquí, vente. Bueno, así que Xosé Antonio é l'arpeiro. Sí, yo. Sí. E se échelo moi convencido, como que o que sea, pa dentro o que sea. É logo. Tuve que parar que levaba unha tempada que todos os fines de semana viña postres. Pero que foi o médico ou fuches ti? Non fun eu. Fuches ti. Fun é máis sempre contra do fillo. Vamos a preguntar a Merche que é o que está facendo. Veña, porque Mira. ela non che vai facer caso, Ai, Un poquinho. Vou utilizar, vou empregar o chocolate, vou empregar tamén os froitos secos, pero vou non facer dun xeito diferente. Entón estou derretendo esas 6 tabletas de chocolate no forno. Moi ben. Bastante. E despois por riba teño cantidad de cousas para poñerlle. Ah, moi ben. Non é parecido ao té. Ahora, tamén che dixo unha cousa. Ten pinta de que vai estar bo. Sí. Pero a min que sabelás xa me jana. Si? Eres da Velás, ti? Sí. Sí. Yo. Mano, mira, Xulio está moi calado. Por Dios, que va a velar non teño. Xulio está calado, está nervioso. Vamos a falar con Estaba él. pensando nas abelás. Estaba facendo memoria e digo, non teño abelás. Ponte aquí do seu lado, aquí. Ai, Xulio, Bueno, ti non pois tes abelás non abelás. teño. Bueno, é igual. Pero bueno, Ai, teño pero gustan. noces, teño améndoas. Ui. Váleme ben. Váleme. Vale. Bueno, Váleme mira, ben. aquí estou derretendo os 3 chocolates igual que fas ti. O Sí, baño sí, María. eu prefiro tamén ao baño María. Eso é, blanco Bueno, con ves, leite polo e menos. negro. E, por outro lado, en vez de botar directamente os frutos secos, vou facer un carameliño Moi ben. rubio, vou añadir unha poquinha manteiga e os frutos secos. Iso é o que vou mesturar despois co chocolate Moi derretido ben. para que nos quede un poquinho máis crujiente. Sí. E a ver o que sale. A ver o que sale. No, eu tamén lle boto un pouco de manteiga. Sí. Sí, eres Bueno, tamén de pues mira. manteiga como Xulio, sí. Sí. Pues ao Bueno, final. Entón Xosé Antonio, a ver, Sí. que che parece a situación? Como vai a cousa? Si tivés que escoller un, con cal quedarías? Más vale lo malo conocido. É así, Xulio, é así, xa o sabedes. Si tiveres que escoller... Non te ríes que xa nos saludamos No, fora. ela Xulia non é, Xulia é el. Ela é Merchi. El podría ser Mercho. Non? Digo, tamén podría ser Mercho. É ti, Lercho. É ti, é o Lercho. Digo que se tiveses que escoller un, cal collerías, así de primeiras, polo que che dixeron. A min gustame ver todo E e despois xa decidiré. Que vas de duro, non? Non é de duro. Ah, non, pensei eu. Non é de duro. Ah, vale. Aquí non vale quen teñas máis cariño ou quen menos. Vale, perfecto. Aquí o que conta son despois os sabores. E eres imparcial, como a Xuteín. Efectivamente. Sí, vale. Bueno, damoslle un aplauso a Xosé Antonio, que ten que ir a zona de sufridores. Gracias por Muy estar bien, con nós. Un aplauso gracias. para él. Ai, que home, Xosé Antonio. Ollo, porque promete, o convidado de hoxe. Sí. Uno, en Xulio. Sí, que promete, además. Gustan as pedras, Sí, claro. máis podemos pedir. Xa, sí. Bueno, pues que mira, tivese ese- novelas.
Ves como está? Ves como está xa casi rubio? Sí. Vamos a deixar un poquinho máis. Ti dicías que o caramelo, que isto contache o outro día, que está moi bonito, por certo, que vades ver ahora na casa, ti dicías que o caramelo non se pode parar, hai que movelo, non? No, a mí gustame movelo porque nunca dá o lume igual por baixo. Claro. O que non se pode facer é remexer. No, pues non lle pode- remexer. Claro, non se pode remexer. Por Pero que sí que non? se pode mover porque se escaralla. Que ben explicado. Claro. Se tiña algunha dúbida ao respecto, quedoume claro. Pero tía, por que hai que obedecer? Tes Porque razón. senón levas. Vale, sí, pues tes razón. Mira, xa está Vale, rubio. Entón, cae o seguinte. vamos a botar a manteiga. Vale. Manteiga non moito Manteiga, tampouco, non? Un poquinho de manteiga. Vale. Simplemente para poder facela. Hai que ter tino co caramelo, porque o caramelo se salta e queima. Sí, Queima sí, moito o sí, caramelo, porque pasa- porque queda claro, aí. queima queda a máis- temperatura é o que alta. máis queima. Sí, queda aí a temperatura alta e... Mira que rico está. E agora vamos a meter os froitos secos. Ademais espesa, non? Tamén, co manteiga. Espesa, no, bueno, parece un poquinho, facemos unha especie de tofe, frutos secos dos que queramos. Aquí xa che dixen que había noz, que había avelá, e había outro que nunca me acordo como se chama, que son así retorcidos. Anacardos. Anacardos, sí, Eso é. anacardos, sí. Pois eu son os que quito sempre dos mix. Sí, pois son moi ricos, Bueno, pues te gustarán, sí. Vale, mira, isto xa o temos. Este case está, este case tamén. E non che dixen... Despois da chamada, explicoche para que Despois vas a utilizar un globo. Vamos a falar con alguén que está do outro lado do fío telefónico, creo que é María da Mezquita. Que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Andamos? Como estás, María? Hola, María. Ben, aquí vendo os produtos estes que nos trae para o Nadal. É verdade, que nós xa comezamos cas receitas de Nadal, vai ir todo ao mes así, Xa te digo, vamos ter que ir ao gimnasio. Claro, sí, vamos ter que ir ao gimnasio despois do programa. A ver, Xulio está facendo así unhas pedras de Nadal. Non sei como as estás vendo ti aí desde a casa. Mira, vamos te mostrar, a ver que che parecen, Que che parecen? Mira, pois Estou teño nas aquí... vendo de maravilla. Sí. Bueno, mira, María, pois agora teño xa o primeiro que derrete é o chocolate branco. Entón, vou no botar aquí nun bol, derretido, como ves. E vamos a empezar a incorporar un poquinho deste caramelo con frutos secos. Ajá. Vale. A medida que nos vai pedindo, botaremos ya máis ou menos. E remexemos para que se integre todo ben. Ves que é sencillo? É o mismo co blanco e o mismo co negro. María, ti eres larpeira? Eu son larpeirísima. Sí, que é así o doce que máis che gusta, cal é? Pois este vai che gustar, O arroz con leite. E non era mala receita tampouco, había que facer un arroz con leite un día, Xa fixemos algo parecido, creo. Sí, algo parecido, pero... Pero pódese repetir, que iso é moi rico. Sí. Mira, ves? Entón, vai collendo textura e a medida que vai enfriando un pouquiño xa ímolo poder traballar para facer as pedras. Biches, María, eu creo que podes facer na casa fácil, Sí, eu creo que sí, que é moi faciliño. É moi Vamos ter que sinxelo, sí. apuntalo. A ver, non ten moita historia. De todos os xeitos, ti xa sabes que despois podes entrar no noso Instagram ou podes entrar na carta da Televisión de Galicia que están ali todas as receitas. Se tes algunha dúbida. Boísimas, ademais, todas. Bueno, que maravilla, Hombre, que maravilla, pues sí, escoitala, Un aplauso. Un aplauso por María, un aplauso. Bueno, María, mándoche un bico enorme, tes que vir un día ao programa, vale? Calquera día destes, bicazos para todos. Calquera día apareces, un bico enorme para ti. Chao. Saúdos para a xente da Boa Mezquita. tarde. Ai, que maravilla. Bueno, vamos a deixar traballando os nosos dous cociñeiros e vamos lle contar a Galicia dúas cousiñas porque hoxe inauguramos o Nadal no A Voltas co Prato. É que non aguantamos máis as ganas. Polvoróns, turrón, mazapán, chocolates, unha morea de doces de todo tipo que inzan xa as tendas das nosas vilas. E iso sen pensar nalgúnhas celebracións máis enlleiras destas datas, que iremos repasando, atención, durante todos os programas. Estade atentos, porque lle imos dar unha volta a todos os clásicos. Bacallao con coliflor, cordeiro, polo a forno, cabrito e mariscos. Mariscos que non falten neste programa, Ideas temos a esgalla. E por iso, hoxe inauguramos estas festas unhas humildes pedras de chocolate. Un exemplo do que podemos facer sen complicarnos moito, pero que deixará a toda a familia coa boca aberta. E ollo, podemos facelas o que máis nos gusta, lambetadas, froitos secos, galletas ou bombóns. Esta larpeirada admite case calquera cousa. Valen para regalar, que sei, para comer na casa ou para venderlle aos veciños, se queredes. Home, eso xa é cousa vosa. Ai, quen contaba, Estamos encantados de compartir estas festas con todos vós. Grazas a vós por facernos grandes e grazas por vernos todas as tardes na Televisión de Galicia a partir das 6:30 cociñando en directo aquí. Xulio, aprendín... Foi un bo sonido, Sí, verdad. Aprendín a quererte neste programa. É que é moi fácil, aprender, Sí, pero quererte non. Veña, Bueno, Cuquillo. mira, cañotas,
que pasou mentras ti estabas aí rompendo a cabeza a xente. Eu xa mesturei Vale. o chocolate con leite, O chocolate o chocolate negro e o chocolate branco. e o chocolate branco. Con Vale? mestura esa que fixo de caramelo, máis os froitos secos e a manteiga. Xusto, Perfecto. moi ben. Dios, como controlo, E agora o que vou empezar é a facer pedras. Pero Vale. o primeiro que quería era enseñarche para que quería este globo. Ah, é verdade, o globo. Vale, entón, Vale, vale, vale. primeiro vamos a inflar. Vale? Atención, atención. Ten pulmós, ten pulmós. E atalo. Ahora como estoupe, non teño outro. Pois é culpa túa por non ter demais. Ponme conta do globiño, por O favor. globo. Sí. Mira, que temos o chocolate derretido, vámoslo poñer. Con cuidado. Que vas facer co globo? Mira, vamos facer... Xa sei o que vas facer. Que vamos facer? Ah, que sei que vas... Mira, A ver. vas facer un invento destes da cociña moderna. No, moderno. Bueno, moderno non é. Pero eu creo que vas meter o globo no chocolate. Esa é a idea, sí, señor. Vale, Moi ben, ves? gaño. O sei, ves? Xa ganache os sueldos, ves? Mira, entón, metémolo. A ver. O que queremos é que enfríe e que nos faga un recipiente. Vale. Entón, Oh, no, vámoslo que chulo. decorar un pouquiño de coco, Mimo. un pouquiño de sésamo e un pouquiño de sal, que o chocolate negro lle vai moi ben. Mima, que E agora o que pintón. facemos é, Deixalo aí. vámoslo deixar A refriar, que enfríe. non? Vale, vale. E con eso xa temos o tal. Pero si é que sabe, o chaval. Pensábamos que non é sabe, E a ver se... No, a ver se sale. A ver se sale. É moi sinxelo, pero... O pavo este que acaba de soar así un pouco de Nadal, Ese eu queda- creo que é polo forno, non? Quedan os días contados ao pavo. Vale, o pavo está o pavo. E o día que cociñemos pavo no programa, se o facemos... Podemos usar ese. Claro. Merche, como vai ese chocolate? No, teño que darlle máis, Non está derretido. Non está derretido? No. Oh, vaites, saltou a noticia, a Merche non lle sale a receita. Bueno, entonces... Hai que esperar un pouco. Entonces, este tempo que fixo, non se derretía? Estaba o traelo para aquí, os fornos estaba sin prequencer. Ah. Entón non tiña o calor suficiente para derretir. E cortaches todo o que tienes que cortar? Ou... Si, teño todo preparado. Vale. Teño os pistachos que xa están peladiños. Vale. Teño por aquí estas gominolas que están Que son con cortadiñas forma de pola... fresa, non? Claro, Parece. porque podese facer tamén con amorodos. Eso, de amorodos. Pero como non atopei hoxe no súper, truxen frambuesas. Vale. O chocolate branco vamos a poñelo aquí con estas tres cousas. Vale. O chocolate marmolado con estas e o chocolate negro cos bombóns e as abelás. Perfecto, pois imos ir coa primeira pregunta de concurso. Esta non vai por ti. Quen caramelizou os froitos secos no día de hoxe? Eu. El. Quen é eu? Xulio, eu. Xulio, aí está, 664-483-419. Tedes aí o teléfono, comezado a chamar porque hai 50 euros en xogo. Quen? Eu. Quen? Xulio. Aí está, primeira chamada. Ves, é que é matemático, É matemático. A ver, vamos falar con... Vanessa, de Ferrol, que tal? Boa tarde. Hola. Hola, Vanessa. Marisa, perdón. Marisa. Marisa. Hola, boas. Ah, estás aí. Perdón que te confundín con Vanessa. Perdón. Claro, eu non era Vanessa. Claro, perdón. Tens razón. Pero seguro que 50 euros quérenos. Home, sí. Home, claro. Que che están parecendo as receitas de hoxe? Moi originales para estas fechas que estamos. Empezades ben. Biches que bonito que está facendo Xulio, que está facendo aí as Mira, estou pedriñas. facendo as pedriñas de chocolate branco con un poquinho de cacao. Teño aquí uns toppings, Sí. un poquinho de coco, un poquinho de sal. Sésamo. E un poquinho de sésamo. Vale, o sal, isto é chocolate, o sea, cacao en polvo, non eso é parece? cacao. E o chocolate, o sal é po chocolate negro, que lle vai moi ben. Vale. Bueno, pois, por 50 euros, a quen se lle deu por caramelizar os froitos secos, Marisa? A Xulio. Correcto, 50 euros que marchan para Ferrol. Un bico gigantesco, Moitísimas grazas por chamar. Feliz Navidad. Como? Que dis? Que non te escoitaba? Que pasedes ben as festas. Ai, pois igualmente, pasa grandes festas e vente un día polo programa, vale? Calquer día. Calquer día. Vale, veña, un bico gigantesco. Chao. Chao. Gracias. Chao. Bueno, eu creo que vou a recoller xa, vou a coller xa está a... entrando no Nadal, Xulio. Hombre. Xa está entrando no Nadal. Cañotas, Que pasou? eu creo que xa está, Sí, xa está. Vamos alá. Sí que si non... Ai, Mercho, directo. A ver, claro, que estamos cociñando en directo. A xente pensa Mira. moitas veces que no, pero sí, estamos Mira, cociñando en directo. mira, Estas mira, cosas mira, pasan. mira, Vale, mira, ¿ves? Chocolate branco. Hola, que chulo. Este, ven para Pero aquí. esto- Este vamos a facelo Pero marmolado. que fas? Marmolado. Pero que fas? Pero ti non vas facer pedra, vas facer placas tectónicas, Eso xa che dicen. Isto é como unha estrada. E mira, Entón mesturalo todo. sabes que ahora nestas festas vas a ter que ir de invitado a unhas casas, a tomar café, visitas. Sí. Imagínate. Cumplir moito, verdad? Cumplir moito. Xa, sí. Pois imagínate que levas un cachiño destas pedras
Sí. Entón, en lugar de 3 Reixes Magos vai haber 4. Van a estar os 3 de sempre, vai estar o Rei Cañotas con estas pedras de chocolate. Ostras, sabes que pasa? Que mo tes que facer ti eso. No. A ver, ti crees que é complicado isto? No, é moi fácil. É meter Temos o de chocolate Claro. negro. un o mesturao. O mesturao, que é o Vale. marmolado e o branco. Vale, perfecto. No branco imos botar estes amorados. Entendo que despois escolles un pouco en función dos sabores tamén o que lle botas ou non. Ou dá igual. Sí, mira. Porque o branco é máis doce. O branco é máis doce, entón boteille Claro. estes pistachos que teñen un pouquiño de sal e van a contrarrestar un pouco. Vale. Por certo, os amorados son de gominola, que haberá xente na casa dicindo «Esos non son amorados!» Claro que non. No. Son de gominola. Son gominolas. Para que despois non nos digan. Pero poderían ademais- ser amorados de verdad. Sí, poderían ser Claro. amorados de verdad, hoxe non atopei, por eso poñolle frambuesas. Para este Vale. que teñen, pois mira, que teñan un pouquiño de ese toquiño doce do chocolate branco, ese toquiño así máis canalla das frambuesas, Máis canalla. máis así. Ese toque canalla das frambuesas, E mira, Que? ten azúcar de color vermello. Entón, así por arriba, mira que bonito queda, eh? Pero que bruxería é esta? Está facendo unha placa tectónica de chocolate e poñéndolle O branco xa azúcar, temos. sí, cousas ricas, basicamente. Azúcar de cor vermello. Mira, ahora vamos a Encantan facer as cookies. o marmolado coas galletiñas estas con Buah. bebidas de chocolate, Encantan as cookies. que poden ser as que máis nos guste. Ou anacos de cañeta que teñas pola casa. Isto para facer cos nenos, eso, ou para levar eso que che dicen como É que regalo. É chulo hasta... Mira, por exemplo, están os nenos ahora de vacacións na casa. É unha actividade super chula de cociña cos nenos, porque lles vai encantar facer isto Home, e claro. despois comelo. O sea, E ademais, mira este é para os nenos. mira, de colorines. Con chocolates de cores. De cores. E Fixádevos, despois é adornamos con que de estes verdad. outros que están machucados. É que isto Vale. facémolo, mira, os sabores é as aboas de Galicia. Agora que chegan e din os pais, non, eu teño cena de empresa, tedes que quedar cos nenos. Non pasa nada. Comprade chocolate e facede receita de merche. Podedes facer esta placa tectónica. É preciosa. É que é Sabes, preciosa. o único que hai que ter é o forno prequencido. Sí, non facer como a ti, tes razón. Este, mira, bombóns de chocolate. Este sería chocolate negro, os bombóns, e por riba imos meterlle maravilla, que esas abelás que torrei un pouquiño na tixola. E isto ten que enfriar agora, non a refriar. Temperatura ambiente, co día de frío que está hoxe, Sí, nada. tes razón. Unha oriña, esa se pode comer. Vale, pois deixámoste aí rematando e, mentras tanto, vamos falar co noso convidado que está xunto ao público, o noso querido Xosé Antonio. Vamos por aquí por xunto del. A ver, Xosé Antonio, que tal, como estás? Moi ben. Como estás vendo os nosos postres de hoxe? Moi bonitos e van a estar moi ben presentados. Ti crees que sí? Sí, Sí. sí. O de merche a min sorprendeu un pouco porque o de facer pedras non lle fixo nin caso, pero fixo un crollo gigantesco, eh? Sí. Ela fixo aí un terraplén gigantesco, eso non sei que... Sí. Moi vistos. Moi vistoso, eso Ahora é certo. falta o sabor. Iso é certo, eh? E ti como crees que van a estar? Ui, vai estar a cousa... Competida. Vai estar dura. Vai, moi dura. Veixo na mirada. Sí, ó. Sí, verdad? Estás sufrindo coa É que iso decisión. é que me miras ti con vos ollos. Vamos a preguntar aquí a que tes hola. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa Como se chama tarde. vostede? Xa armamos. Cruz. Por que dixe armamos? Ui, sodes parella? Sí. Sí, Ui. como a semana pasada. Como a semana Somos pasada. a mesma. A mesma parella da semana pasada. Ah, amigo. E ti eres de 12 ou non? Bueno, Mano, non tanto. me gusta máis un bocadillo de xamón que un pastel. Pois hoxe toca 12. Mira a cara do Mari, mira a cara. Pois cando facemos o fillamaseo ben que papa. Bueno, vamos de dar un aplauso ao público que temos hoxe aquí connosco na Voltas co Prato. Gracias por estar os dous. Xosé Antonio, vou te chamar agora, eh? Vale. Atento que te vou chamar, vamos ver como vai Xulio. A ver ese globo. Xulio. Pois o globo xa está. Ya vemos que globo, ves? Claro, mira, entón Ahora podelo temos sacar, que ou como facer, fas? Ahora que hai que Pincha. facer é pinchalo. A ver se sale, Ole, un aplauso. Nas tiñatos que mire pechei os ollos, Sí. Vale, entón aí xa temos... É como unha cunca de chocolate, Claro, non? é un recipiente e colocamos aí pedras que se enfriaron, Gustoume, eh? colocamos aí unhas Gustoume. poucas. Non vamos, Fixadevos non que vamos, bonito, eh? non vamos forzar. E Unhas agora, pedras que enfriaron, non e o custa resto? nada, facémoslle unha cunca, adornas ao redor cas outras, que ben, eso, Xulio, e que ben, queda Xulio. un postre, un petit four, que se chama antes do postre. Sí, E puxenlle a un sésamo de coco, outros levan cacao, outros levan
Sal tamén lle puxeches, non? Sal, as negras, Sí. sí. E nada, temos aí Un variado. unha sobremesa Mira, gústame, Gústame a moi idea. sinxelo, bueno, socorrido. Sí. Primeira receita de Nadal do A Voltas co Prato Moi deste rico. 2022, Vamos ver a Merchi, veña, ti xa estás casi listo, non, Estou Xulio? xa. Hola! Mira, eu, sabes que che diría de primeiras que é, Merchi? Que? Parece turrón. Claro, que é un turrón caseiro. É un turrón caseiro. Así, Mira, moi... fixade, mira que bonito. Moi de mira a xente na fantasía, casa. xa está, Buah. xa temos que presentar. Buah, sí, home, deberías, Deberías. Mira, vas así cortando Mira que e nada. Son boas racións, ademais. Son borros. Sí. Porque é pa nenos, entendes? E mira, se queres levar un agasallo para unha casa que vas a tomar un café, que vas invitado, metes nunhas bolsiñas, pechas bonito, cun laciño vermello, e tes un agasallo, quedas como un rei, o que E- che dicía... e quedas co- O rei Cañotas, vai. Quedas como o rei Cañotas. Chegou o momento de que veña Cañotas. o noso convidado do día, que veña, por favor, Xosé Antonio de Pontevedra. Un aplauso para él. Vamos alá. Camiña, Xosé Antonio, ven por aquí, colócate aquí, por favor, porque vai chegar o momento de probar. Queres que lle poñes tú aquí, Mer? Sí, claro. Sí. Bueno, vamos alá. No, xa che ten que molar o 12, Ti vai probando, veña, vai probando, dalle aí. Vai probando, tens que probar das dúas, E do de Merche tens que probar todos os tipos, e do de Xulio tamén. No, vai probando, veña. Vamos coa última pregunta do día. Por 50 euros, quen derreteu o chocolate no forno? Merchi, Quen? Merchi. Quen derreteu o chocolate no forno? 50 euros en xogo, por favor, chamade a Voltas co Prato, que queremos dar os cartos, Aí está, ves? É matemático. Carto, teléfono. Carto, teléfono. Vamos alá. Creo que nos chaman desde Viveiro, non? Sí, de Viveiro. Como se chama vostede? Chámame José Manuel. Bueno, José Manuel, por 50 euros tesme que dicir quen foi a persoa que derreteu o chocolate no forno. E además puxo moi ben. Merchi. Merchi! Moi ben. Pero moi ben. Costoulle, pero saliulle, Costou. Isto é para nota, vamos. Verdad, para nota. Bueno, José Antonio, moitísimas gracias, un bico xigantesco, Igual para vosotros. Veña, chao, vémonos. Chao. Igual. Bicos tamén para a xente de Viveiro. Ai, José Antonio, que? Que, tes quentiña a barriga ou que? Sí? Teño. Tes. Pedras de Nadal, placas tectónicas de Nadal. Mira que fixo Merche, fixádelos, mira a bolsiña que fixo Merche. Vou a levantar para enseñarlle á xente da casa, porque é verdad. Fixádevos que Moi maravilla fixo Merche Rodal hoxe no A Voltas co Prato, Pero eso Unha non puntúa, bolsiña, mira que bolsiña, Unha Eso non bolsiña puntúa, non? para levar, sí que puntúa, sí. Ah, sí? Mira. Para levar á casa. A ver que di o noso convidado, porque agora xa leva hasta paquetiño, Merche? No, xa está. Xa tes a decisión tomada. Ui, dá de máis mal. Mais que tomar. Aí vamos. Ui, máis que tomada, xa que ten claro. Xosé Antonio non se deixa influenciar. No. Bueno, pois imos alá. Xosé Antonio de Pontedeume, pola honra da túa vila, pola honra da túa xente aí, mau ao peito, mau ao corazón, quen gaña o A Voltas co Prato do día de hoxe? Xulio. Xulio, cas súas pedras de Nadal. Quen que o A Voltas co Prato do día de hoxe? Que maravilla, Gustouche. O cruxiente... Estaba ben, un cruxiante, non? Crocante de a tope. Pasáchelo ben? Moi ben. Disfrutáchelo. Disfrutei. Un placer tens que vir outro día, vale? Igualmente. Señoras, señores, nos marchamos. Ya saben que comezou Nadal tamén no A Voltas co Prato. Volvemos o luns con máis quen anda aí, máis A Voltas co Prato. Quedan agora con Hora Galega coa actualidade. Chao.